Carmen, cantos anos abrindo esta porta da igrexa de Forcarei? Cantos anos, cantos anos. Quere dicir cantos anos ten? 92. Que anos tiña vostede cando oficialmente se converteu na San Cristán? Pois casi 21 ou 22 anos. Vamos para dentro da igrexa? É a súa casa. De momento é a miña casa que hai de vir á iglesia. Pois póñenos a andar aos Dora Galego, porque se a seguir yo paso a vostede non vai ser fácil. Vamos. Carmen, na igrexa hai unha sorpresa. A ver que sorpresa. Que lle queres dicir a Carmen? Que me alegro moito de que chegaras hasta aquí e que sigas así. Puri estáse emocionando. Dalle as grazas a vostede por todo o que fixo. Gracias a min, Sí. pero dou-mola eu a vos. Foi unha muller moi traballadora e non lle gustaban as injusticias. Carmen, podo entrar na súa segunda casa? Sí. Esta é a súa segunda casa. Xa digo- Sempre, xa tuven e sigo atendo. Vostede limpou moitísimo aquí. Si lavaba os manteles, planchavos. Xa lle viña de familia, non? Viña de familia. Quen foron San Cristás na súa familia? Da miña familia foi meu sogro o primeiro, o segundo o fillo maior e o terceiro meu marido. E, mentres tanto, criando 7 fillos, non? 7 fillos. Padre Damián, Carmen, como persoa e como San Cristá, como profesional, como contribuiu aquí na igrexa en Forcarei? Pois é unha persona admirable, non? Porque a pesar das súas limitacións, sempre pois con esa capacidade de superación. ¡Bravo! ¡Viva Carmen! Que viva! ¡Viva Carmen! Que viva! Pero dinlle, viva Carmen, viva... Ainda hai Carmen para tempo. Sí, 10 anos polo menos. Carmen, chegou o momento de pechar a porta por derradeira vez. Chegou o momento de chamar por unha persoa. Gloria, por favor, pasa. Estendede a man, que é o momento de facer o relevo, a entrega das chaves. Estás preparada, confirmasnos diante das cámaras, para ser a nova San Cristá daqui da igrexa de Forcarei? Sí, estoy. Entregamos as chaves? As chaves entregadas.